A deputada Solagra visitou en Rianxo os traballos de exhumación de Manuel Piñeiro e Francisco López, fusilados no 1936, onde aproveitou para destacar a importancia deste acto de xustiza e reparación para as vítimas do franquismo. Esta mañá, a deputada de Dereitos Civís da Deputación da Coruña, Solagra, xunto co alcalde de Rianxo, Julián Bustelo, e representantes da Comisión pola Recuperación de Memoria Histórica do Barbanza, supervisaron os traballos de exhumación de dous veciños da comarca, Manuel Piñeiro e Francisco López, asasinados durante a Guerra Civil. Os traballos de exhumación, que comenzaron o pasado luns no adro da Igrexa de Santa María de Asados, están sendo coordinados polo grupo Istagra Cispacu USC, composto por historiadores, antropólogos forenses, arqueólogos e xenetistas. A súa misión é recuperar os restos de Piñeiro e López, vítimas da violencia golpista de 1936, nunha fosa común onde foron sepultados despois de ser fusilados polos golpistas. Como se trata dun asesinato extrajudicial, non temos documentos físicos que poidan avalar exactamente a localización da fosa, se ben sabemos que está aquí no adro, pero despois, continuando coas pesquisas, non? Coa investigación, fomos recompilando bibliografía local, ademais de testemunhas orais, non? Que aínda fica a memoria viva que foi transmitíndose, de que é moi probable de que as víctimas se atopen aquí. Agora mesmo estamos no terceiro día, como dixo Lucía, baixamos sobre uns 50 centímetros e empezamos a ver cambios na coloración e vamos entonces agora a profundizar especificamente nesas zonas nas que temos sospeitas de que poden ser fosas de enterramento. Manuel Piñeiro Beijón, veciño de Boiro, foi asasinado o 14 de agosto de 1936 no Alto da Paradegua, sendo despois abandonados en vida na estrada próxima á Igrexa de Asados. Francisco López Pérez, de Taragoña, tamén foi paseado e fusilado na mesma zona o 12 de setembro do mesmo ano. Solagra destacou a importancia deste acto como unha reparación moral para as vítimas do franquismo. A deputada tamén reafirmou o compromiso das administracións públicas coa recuperación da memoria histórica, asegurando que esas mortes non poden caer no esquecemento. Considero que é de xustiza e é tamén un pouco de reparación histórica, devolver a esas familias os restos dos seus mortos e tamén devolverlle á sociedade a memoria, porque se perdemos a memoria, perdemos tamén a dignidade e a posibilidade de vivir nun estado xusto e democrático. Nós colaboraremos tamén con Istagra, con fondos, como decía o alcalde, estatais, que creemos que son unha reparación parcial, porque realmente debería haber moitos máis fondos para poder conseguir uns estudios historiográficos precisos que determinen onde están as fosas, tanto fosas pequenas como esta, na que se considera que hai dous corpos, agardamos poder atopalos. A exhumación de Piñeiro e López non só supón un acto de xustiza histórica, senón tamén un paso máis na loita por dignificar e recoñecer as vítimas de represión franquista en Galicia. Por un lado, hai un traballo inmenso, como dixo, primeiro para identificar cales son aqueles sitios onde se vai escavar, un traballo no que as persoas historiadores levan meses e meses de traballo, incluso tamén nos arquivos do Consello, recopilando todos aqueles datos que poidan existir, datos difíciles de atopar pola propia lógica deste tipo de asasinatos, e despois hai un traballo que agora os arqueólogos están levando a cabo igualmente difícil, porque xa en sí este traballo en concreto, un traballo complicado, cando se leva a cabo nun contexto como o dun cemiterio que ten usos continuados ao longo da historia, se cadra é máis complexo que os resultados sean exitosos. En todo caso, é o que esperamos. De entrada, o feito xa de estar aquí, como dixo, xa é un motivo de emoción, de alegría. Os traballos continuarán nos vindeiros días e agárdase que se poidan localizar e identificar estas dúas vítimas da represión franquista.